Bueno, hoxe estamos aquí para enseñarvos un pouco como funcionan as trampas que facemos xunto con Xanceda. Vale, ten varias particularidades, empezámoslas a facer este ano para mellorar un pouco o trampeo que facemos durante a primavera da vespa velutina. O que buscamos é conseguir que as trampas vayan máis enfocadas hacia un tipo o sea, solo hacia a velutina sin que colla outros bichos, outros animais, outros insectos. E por iso facemos este burato dun tamaño exacto donde a velutina sí que chegaría a coller, unha reina velutina por este burato entraría, pero non entraría unha vespa crabro, co cual seleccionamos moito o tipo de avispas que collemos, porque recordovos que a velutina é unha invasora, pero a vespa crabro é unha avispa autóctona, un avispón autóctono. E despois facemos estes pequenos buratos tamén na parte de abaixo, que a finalidade de que hasta aquí vamos encher co líquido que as atrae para que entren pa a trampa, e por estes buratiños poderían sair moscas, mosquitos, etc. Calquer bicho que poida entrar, que sea menor que a velutina, vai poder salir por estes buratos, co cal conseguimos que nas nosas trampas solo entren velutinas. Este trampeo facémolo máis ou menos desde mediados de abril, principios de abril, depende un poquinho de como veñan as temperaturas nese ano, hasta mediados de junio, fixémolo o ano pasado. E a verdade é que está funcionando moi ben, conseguimos rebaixar moito o índice de población das velutinas na zona e conseguimos que as nosas abellas traballen moito máis tranquilas e a gusto.